cuando necesitas pararte y escuchar. Unha campaña que emociona, de alta calidade, que pon o foco na natureza da provincia de Pontevedra. Esta é a carta de presentación de Sigue o teu instinto, a proposta da Deputación de Pontevedra para conquistar Fitur na súa edición de 2020. É unha acción que non vai deixar a ninguén indiferente. E o digo así, contundentemente. A campaña é unha campaña potentísima, que conta con materiais audiovisuais e con materiais gráficos que emocionan, de altísima calidade, e que falan da nosa provincia de un xeito que eu creo que ninguén falou nunca dese xeito. Despois de Somos Historias e Fame de Experiencias, a Deputación centra a súa campaña deste ano no medio ambiente e no seu compromiso co desenvolvemento sostible. Esta Deputación está totalmente comprometida cos Objetivos de Desenvolvemento Sostible, coa Axenda 2030, e todo o que ten que ver coa posta en valor da natureza, tamén dende o ámbito da promoción turística, está imbricada neses Objetivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030. A presidenta apunta que con esta acción promocional o que se busque é escapar do turismo de masas. Nós non queremos un turismo que destrúa o noso entorno, sino que queremos non solamente que se manteña, sino que se mellore, e ademais é o turismo que atrae a xente con maior capacidade adquisitiva que busca outra forma de facer turismo. A presentación en Fitur vai ter lugar o vindeiro xoves. O acto estará conducido pola actriz viguesa Celia Freixeiro, protagonista do vídeo promocional. Estará acompañada por outras personaxes públicas que actuarán de embaixadoras da provincia, entre eles varios deportistas de élite que ademais participan nunha segunda grabación complementaria elaborada pola Deputación. A nosa presentación vai a ser a mellor, como sempre. E o digo con humildade, pero é verdade, é dicir, eu lle pido a xente que faga unha valoración objetiva de como son as presentacións da Deputación de Pontevedra en Fitur. Están cheas de xente, despertan moita expectativa. A presentación da Deputación poderase seguir en streaming a través da súa páxina web e das súas redes sociais, onde convidan a participar empregando os cancelos Sigue o teu instinto e Detente e mira. A axenda do Organismo Provincial de Madrid complétase ademais coa renovación dos distintivos que de calidade acadados polas oficinas de turismo provinciais. Será nunha gala tamén o xoves no Palacio de Cristal. A isto hai que sumar unha presentación nunha céntrica librería da capital do libro María Viñals, A muller do porvir, de Diego Piai.